explicarle o proxecto do Partido Popular para a cidade da Coruña e para a comarca. No BNG traballamos por un proxecto alternativo. Máis de 20 emendas que están centradas na cidade da Coruña responden a un triple obxectivo. O primeiro é dar resposta ás demandas da sociedade. En segundo lugar, fortalecer os servizos públicos. En terceiro lugar, posicionar a Coruña como un motor da economía do país desde a innovación sempre integrada e vinculada coa nosa comarca, coa área metropolitana. Como resposta a estes tres obxectivos, mencionaría tres emendas. A primeira emenda é recuperar o orzamento que estivo comprometido para a ampliación do CHUA, e registramos unha emenda de 60 millóns de euros. A segunda, poñer en marcha un ambicioso plan de acceso á vivenda pública, 40 millóns de euros, están destinadas a focalizar o acceso á vivenda pública, a mobilizar un parque público de vivenda transversal. O terceiro paquete de emendas están centrados na necesidade de reforzar os servizos públicos. Un conxunto de emendas está centrado na sanidade, no reforzo dos cadros persoal sanitario nos nosos centros de saúde, dos centros de orientación familiar do Ventorrillo e de Orillamar, a oferta da carteira sanitaria no centro de saúde de Novo Mesoiro. O segundo bloque está vinculado co benestar e coa atención ás persoas maiores, e aquí temos que recordar que o Partido Popular non creou en 16 anos de goberno ningunha soa praza pública. En educación é fundamental afrontar as reformas necesarias, estruturais dos centros educativos. Dúas destas emendas van encamiñadas a que por fin a Xunta de Galiza asuma unha parte de corresponsabilidade coa posta en valor do legado de Luís Seoane e comece a resarcir esa débeda millonaria de máis de 5 millóns de euros que a Xunta ten coa Orquestra Sinfónica de Galiza, co Consorcio para a Promoción da Música. Que se deseñe un proxecto plurianual con partidas de 1 millón de euros por ano para ir resarcindo esa débeda